Estamos a 16 de novembro, a máis dun mes para que comecen as datas de Nadal. En as rúas compostelás xa están instaladas as luces que se van a acender o día 29. A posta en marcha da iluminación leva sendo motivo de debate dende hai uns anos, que se algún ano se acenderon moi tarde, que se moi pronto. Veremos se esta vez a cousa está ao gusto de todos. Mejor un pouco antes. Un pouco antes porque para ir, non sei como explicar. Ambientando. Sí, ponle 2 semanas antes ou así, ou 3, está bien. Bueno, algo equilibrado, non moi pronto ni moi tarde. O sea, yo creo que un par de semanas ou unha semana antes. Dado adelantados económicamente que estamos, non corre tanta prisa. É bonito, precioso, pero primeiro é o primeiro. Penso eu. Entón, eu entendo que con encendelas sobre o día 10 de diciembre, máis que suficiente. Os lujos, pois que teñen os cartos, os que non temos cartos, os ayuntamientos, pois teñen que esperar un pouquinho. O ano pasado, o acendido tamén tivo lugar a finais deste mes de novembro, despois de que se produciran protestas porque anteriormente as luces comezaban a brilar nas rúas a mediados de decembro. Outra cuestión é xa se as instalacións son máis ou menos bonitas.